Creo que a guardería fixena en Redondela ou en Santiago Apóstol, pero despois, por horarios e tal, os meus pais meteronme xa en Arcade. E levo desde, non sei, 5 ou menos anos, 4 creo, desde os 4 anos levo en Arcade. Moi boa, sempre teño moi bons profes e tal, que sempre se preocuparon por nós. O sea, así que recordo moito foi o mestre Kiko, un mítico de en Arcade. Non sei, a Chelo, me gustaba moito a profe de inglés de primaria. Outros máis, ou así. Nas matemáticas creo que destaquei xa en infantil, porque cando se empezaron a ensinar a contar, eles iban polo número 10 e eu xa iba polo 50. Cando me explicaron por primeira vez a suma, eu collina da primeira xa. O sea, sempre tuve moita facilidade. Creo que foi por terceiro, que estábamos empezando a dar as tablas a multiplicar. O primeiro que fun ao sair do cole, que iba no coche, foi empezar a estudar as tablas e usou. Con o meu pai e con miña prima, que é 4 anos maior que eu, estaba flipando a miña prima. Por exemplo, non sei, o sea, cando lle dixen o de Stalmat por primeira vez do meu pai, ele dixen, vale, o sea, eu que teño que facer e levo-te onde sea. Non coñecía de nada. Estaba en primeiro de ESO e tiña a profesora de matemáticas Susana Ogando. Un día, o sea, nos planteaban moitas cosas así como as olimpiadas e tal, e un día díxonos do Stalmat Galicia e dixen, bueno, esa tarde baixei con o meu pai a tomar algo ao molle e dixen que a miña profe de matemáticas díxenos que había un proxecto de estímulo do talento matemático, que tiñamos que ir a Santiago, facer un examen e se entrábamos, pois aí está, entramos na facultade e estamos no programa de matemáticas. Participar ao redor de 400 persoas de toda Galicia. Eu creo que houve moitas persoas que a mellor eran mellor que eu, pero que non foron. Eu recordo, o sea, a experiencia é moi boa. Xunteime coa decana de matemáticas, co rector da universidade. Isto está moi ben. Ademais, ensinaron moitas cousas como astronomía e así, o sea, falaron de moitas cousas que aínda hoxe non entendo moitas delas. Porque eu era como que, o sea, a mí faltaba moita base. Eles recordo o primeiro día que eran os nomes e tal, e eles estaban falando das teorías estas de burbullas e todo iso, eu creo que en segundo aún estamos empezando coas ecuacións de primer grado. Que eu fora o mellor en cálculo mental. O sea, mirando todos os niveis de matemáticas que tiña, eu era con que tiña máis rapidez mental a calcular. Sí, haberá un torneo que nos fixeran das distintas comunidades autonómicas. O sea, o meu grupo quedaron moi ben en Galicia, non sei se fóramos os primeiros en Galiza, en España, creo que quedáramos ben, non me acordo. Un examen de 4 horas, tipo estes de Cambridge, de B1 e tal, que era, máis que problemas, o sea, de saber de matemáticas, de calcular o sea, a área cadrada de un triángulo ou calquer cosa, eran todos de pensar. O sea, como moito foi uno de calcular, pero eran todos de pensar. O tipo este de que un cura sae da costa e ten que levar un raposo, unha galiña e non sei que era outro, algo así. Era típico, o sea, tipo cosas eses problemas de pensar de matemáticas. Eu creo que entré máis que nada por eso, por pensar. Porque por cálculo eu creo que había métodos mellores. O sea, a partir de eso senteme máis confiado así a futuros traballos moi complicados, porque a enxeñería aeroespacial creo que na SABAU é 13,5 ou algo así, o sea, casi o máximo. Pero mirando eso de que entrei entre os 25 mellores de Galicia e tal, sentome moi confiado. O sea, creo que en matemáticas, o sea, sempre teño, por encima sempre pasan nos trimestres. A lo mellor nun examen pásame calquer cousa de que saio un 8, e non sei por que no seguinte sempre saco un 10. O sea, sempre como que hai un ánimo de venganza aí nos exames. A lo mellor algo non collo a primeira, pero explícame unha, como moito 2 veces, xa o entendo, e podo intentar facer os exercicios sen saber a base como sería. Teño claro desde fai anos, o sea, xa sei que non é o común, pero eu xa sabía que quería ser enxeñeiro, a mellor dende o primeiro da ESO. Tiña as ideas claras desde pequeno. Sí, o sea, o que máis me gusta máis de matemáticas é física, máis física que química. Porque parece moi bonito, é o que quero facer é enxeñería aeroespacial, pero é moi difícil, non que vou intentar conseguir. A SABAU para entrar niso, o sea, na enxeñería é o que tengo que facer sí ou sí. Xa o ano xa teño seguro que o que vou a facer é chegar a casa,
repasar 4 horas ou o que sexa, o que nos deran, non sair nin os fin de semana. O sea, xa o teño claro. Telo claro, Sí. pasa por iso. Como estudante, traballo, o sea, xusto non, traballo un pouco máis, pero podría facer moito mellor. O sea, soy moi, o sea, soy bo, o sea, como compañeiro, nunca teño problemas con nadie, nunca me peleei na miña vida. O sea, moitos dos traballos voluntarios que nos mandan así os profesores, aunque non me fallan falta, o sea, por exemplo, matemáticas, que nos fan un cuestionario, aunque xa teña case media 10, eu os fago, porque, por si acaso, sempre queda ben, porque, por exemplo, en inglés, este trimestre tiña un 8,45 e por facer todos os traballos, por ter ben os exames voluntarios que son de verbos irregulares estes, sube unha nota 9, porque mirou que traballei moito e tal. Pois como os pais, o sea, xa de pequenos sei cales son os meus límites, tampouco me dan moito problema os meus pais nin eu a eles. Eu, a presión, a xusta, o sea, é como teria que ser, eu penso.